O Concello de Cambados está decidido a por solución á falta de solo urbanizable no municipio. O Goberno vén de planificar o crecemento urbanístico para os vindeiros anos con plans que suporan un incremento de 94.000 metros de solo edificable, 33.000 metros de zonas verdes e 1.200 novas prazas de aparcadoiro, ademais da apertura de novos viais. Non buscamos crear máis chan urbán, senón o que buscamos é aumentar, digamos, zonas verdes, aumentar, digamos, zonas de equipamento para o Concello de Cambados e aumentar tamén pois, zonas de estacionamento e novos viais que melloren, digamos, a accesibilidade dos vehículos ao Concello de Cambados. Quérese dar resposta ás necesidades de planificación urbanística que xorden por o propio crecemento da vila. Traballan con 3 unidades de xestión, a contornada Avenida Pastora e a Rúa Pacheca, o entorno do Colexio Santomé, os Olmos e Instituto Asorei e a Avenida dos Salnés, coa zona do Bosque de Fefiñáns. Esta é a de maior superficie, con máis de 22.500 metros cadrados. Esta a planteamos no entorno do Colexio de Santomé, é unha zona, a verdad, que para os pais ali pola mañán teñen problema de accesibilidade para o estacionamento dos vehículos, sobre todo cando chove, e tamén é un vial porque os veciños que viven nesa zona, sobre todo na parte de arriba, no camiño da Grenla, non teñen acceso, non teñen nin fecais, non teñen rede de saneamento, e desta maneira, ao facer o novo vial, pois vai poder, tendrían acceso, facilitaría o acceso para esas vivendas, e outra, pois, tendrían servicios de saneamento, de telefonía, de internet, que demandan os veciños desas vías. Estas 3 áreas son zonas de solo urbano non consolidado, xa contan cunha ordenación pendente de desenvolver polo que os trámites serán áxiles. De feito, o Concello cree que no prazo dun ano poderían comezar as actuacións. De xeito paralelo, traballarase noutras 2 áreas de transición entre solo rústico e urbano, o Cruceiro e o entorno do Colexio Magariños e a Pastora. É unha gran bolsa de solo urbanizable. Estamos falando de 35.700 metros de edificabilidade nese entorno. Suporía crear 358 prazas de estacionamento nos edificios e nos novos viais que se aperturen 89 plazas de estacionamento. Nunha zona onde hai unha gran demanda de estacionamento, porque estamos falando do entorno dos colexios, do entorno do xulgado e do entorno da zona de Fefiñáns. Todo farase coa cooperación dos veciños. O Concello xa mantivo a primeira reunión cos habitantes das unidades de xestión e está previsto un novo encontro para trasladarlles estas planificacións. Precisamente pola oposición veciñal queda desbotado o desenvolvemento dunha 4ª unidade, a do barrio de Santomé.